Os novos contedores de recollida selectiva de vidro chegaban esta mañá a Chantada. Recipientes que forman parte da campaña posta en marcha por Ecovidro en colaboración co Concello de Chantada. Traballadores da Brigada de Xardíns Celta Prix e Ecovidro encargáronse de montalos para logo ser trasladados aos seus respectivos lugares na vila. En total instaláronse 9. A diferenza dos existentes, os novos recipientes contan cun sistema hidráulico e unha boca máis ancha para o baleirado do vidro directamente dende contedores máis pequenos, que tamén serán repartidos 30 por distintos locais de hostelería da vila de Chantada. Unha vez montados, foron trasladados ás zonas onde está previsto que se xere máis vidro durante a Feira do Viño. 2 deles puxéronse na Praza da Lama das Quendas e outro nas proximidades do Instituto, zonas onde 14 locais contarán cos recipientes pequenos para facer o baleirado directo nos novos contedores. Está previsto que tamén se poñan na zona de pubs próxima á entrada do CEIP Xoán de Requeixo, nas inmediacións da rúa detrás dos Fornos, entre a avenida de Monforte Xoán 23, nas inmediacións da rúa Leonardo Rodríguez e na praza do Bon Xesús. En total, cubriránse 9 zonas hosteleiras e 30 establecementos contarán con contedores pequenos. Unha campaña gratuita tanto para o Concello como para os hostaleiros, estes últimos tan só se lles solicitará cubrir unha enquisa. Con esta iniciativa preténdese facilitar a reciclaxe de vidro en locais que xeran gran cantidade de residuos destas características, o que suporá tamén un gran aforro para o Concello.